Íame ir Concellos de Galicia, etapa 10. Estamos na comarca de Santiago. Comezamos en Ames. Ten 32.000 habitantes e destacamos a Ponte Maceira, o Pazo de Peregrino e os Muiños de Riamonte. A metade de habitantes temos o Concello do Lago. Estamos falando de Brión. Deste concello destacamos o Pazo de Casal, o Castelo de Altamira e a Ponte de Paradela. Subimos polo Tambre e imos ata Mesía. Falamos dun concello de 2.400 habitantes e no que destaca o Castro de Xanceda, o seu castelo e as Brañas de Valga. Algo que lle resultou curioso aos nosos alumnos é o exclave de San Lourenzo de Bruma. Trátase dun territorio que está fora do concello. Subimos máis arriba no mapa para chegar ao concello de Ares. Os seus 6.100 habitantes están familiarizados con falar da ría de Ares, de Punta Segaño, da aldea mariñeira de Redes ou da Punta de San Martín. A continuación, imos falar dos concellos de Castroverde e Baleira. Castroverde ten 2.500 habitantes. En el está a necrópolis do Páramo, Muiño de Lamela ou o seu castelo. De Baleira dicimos que ten 1.100 habitantes e que aquí nace o río Eo. Os alumnos tamén destacaron o Camiño da Marronda e o Pozo da Ferrería. Deixamos pola provincia de Lugo ata chegar ao concello do Incio. Con 1.500 habitantes é salientable o Encoro de Vilasouto, as Cabeiras de San Salvador e o Balneario da Ferrería. Aínda máis abaixo, limitando ca provincia de Ourense, está Sober. Ao falar de Sober temos que falar dos miradoiros que dan ao río Sil e da súa viticultura. Como no caso de Mesía, Sober ten un exclave. Estamos falando de San Martiño de Doade. Pasamos á provincia de Ourense para falar dun dos concellos máis extensos de Galicia. Estamos falando de Viana do Bolo. Os alumnos de quinto e sexto destacaron o seu entroido a través dos boteiros e o folión. Tamén falaron da Mascarada Ibérica, que é un certame que se celebra en Viana do Bolo onde se congregan todos os entroidos do noroeste da península. Como monumentos destaca a Torre do Homenaxe e as minas romanas. Outro aspecto salientable é que Viana do Bolo limita coa provincia de Zamora. Imos ao outro extremo da provincia para visitar San Amaro, 1.000 habitantes e situado na comarca do Carballiño. Os alumnos destacaron que aquí hai un templo budista inaugurado no ano 2008. Este concello é importante a Ermida, o Miradoiro e o Castro de San Trocado, e que é un dos concellos con menos superficie. Matamos a etapa de hoxe no Val Miñor, rematamos en Gondomar. Con 15.000 habitantes destaca a Fervenza do Rego e a Pedra do Acordo. Este concello tivo protagonismo nas guerras contra Portugal, contra Francia e contra Castela. Por último, para os alumnos foi curioso a fortaleza do Galiñeiro e o Castro da Pedra Moura. Isto foi todo por esta semana. Pasade un bo Nadal e vémonos a semana que ven no Gustaríame Ir.